Presentáronse en San Marcos os bonos Deputación de Lugo Volta ao Cole, unha campaña financiada pola institución provincial con 50.000 euros que se levará a cabo no mes de setembro co apoio da Federación de Comercio. Sorteránse 90 bonos de 250 euros entre os clientes dos establecementos da provincia e outro bono extra de 2.500 euros. Deste xeito, a iniciativa cumpre un dobre obxectivo. Por unha banda, apoiar o comercio de proximidade. E isto ten unha importancia moi grande porque o pequeno comercio ten un peso enorme na generación de emprego e de actividade no noso territorio. E ademais o pequeno comercio, como se está demostrando cada vez máis, sobre todo nos concellos pequenos, é un motor imprescindible da cohesión social, especialmente no rural. Pero ademais, con estes bonos axúdase directamente ás familias con nenos e nenas en idade escolar. Sabemos o que é a volta ao cole, nun dos momentos pois, que a economía familiar, despois das vacacións ou dar un gasto extra, pois é máis complexo. En poucos días acumúlanse gastos que a veces pois non se poden pospoñer, porque o colegio empeza, os pequenos teñen que ir, e que supoñen un esforzo enorme, sobre todo cando hai varios pequenos ou pequenas en idade escolar. E como podemos participar? Hai que comprar en calquer comercio de proximidade de Lugo ou a súa provincia, registraremos ese ticket a través do móvil, da tablet ou do ordenador na página bonosdeputacionlugo.com voltacole. Unha vez feito isto, xa a persona xa entrará no noso sorteo. Que será ante notario o 2 de outubro. Os 90 bonos de 250 euros repartiránse en forma de tarxetas prepago. Para volver a gastar nos comercios de proximidade de Lugo e a súa provincia. Ademais, como xa se explicou tamén, vamos a celebrar un gran acto o 16 de outubro. E durante esa reunión que se van a entregar todos os premios a todos os que han ganado, vamos a sortear tamén un premio único, unha sola tarxeta de 2.500 euros que ha de gastarse nunha sola xornada e que a persoa afortunada gastará nos establecementos que elixa.